Hoxe en Enfoques estamos en Lugo, onde se vai vivir unha moción de censura histórica. A popular Elena Candia vaise facer coa alcaldía co apoio dunha edil tránsfuga do PSOE que chegou ao goberno despois de que morreran dous compañeiros. Prospera a moción de censura contra o alcalde don Miguel Fernández Méndez por 13 votos a favor. Sí. E polo tanto queda proclamada a alcaldesa doña María Elena Candia López. Comunismo non! Democracia sí! Diosa, bendita, bendita! O que estamos a vivir non é un contraste de modelos de cidade nin a construción dunha alternativa sólida. Non o é. É unha maniobra política construída sobre a dor, xustificada cunha mentira e executada mediante unha traición. Porque non hai nada peor nunha persoa que traicionar a súa palabra ou mercadear con quen traiciona a súa palabra. Lugo merece moito máis que o que estamos a ver. E tede en conta unha cousa, Lugo non esquece. E remato cunha cita que se lle alcumou a Miguel Unamuno: venceredes, pero non convenceredes. A presentación desta moción de censura avalada por 13 sinaturas e respetando non só a legislación, senón tamén avalada polo Tribunal Constitucional, tamén o fago despois de ganar claramente as eleccións. Dona María Reigosa Castro. Sí. E polo tanto queda proclamada a alcaldesa doña María Elena Candia López. E os que, por algunha razón, non comparten a nosa decisión, tamén lles pido unha oportunidade. A nosa acción de goberno intentará convencer de que efectivamente teñen razóns para creer en nós. Este equipo honesto e traballador solo deu este paso para construir un Lugo mellor.